A choiva e a humidade constantes destas semanas en Galicia están a traer tamén impacto no comercio. A venda de deshumidificadores e secadoras dispárase nun momento no que moitos fogares buscan solucións para secar a roupa e combater as humidades. A tempada de choiva está a deixar cifras á alza no sector dos electrodomésticos. Os deshumidificadores convértense nun aliado casi imprescindible en moitas vivendas galegas. A verdade é que a maior parte da xente sabe que o deshumidificador é unha solución moi boa para as humedades que temos, de feito o tempo sabes que está axudando, e a verdade, un par de deshumidificadores nunha casa hoxe é tan necesario como calquer outro produto, é unha maravilla. Un deshumidificador é interesantísimo ter por menos un par deles. As vendas, segundo explica un vendedor do sector, leva repuntando dende a tempada de outono, coincidindo co Black Friday, e dende entón a tendencia foi en aumento. Nos empezamos, a verdade que empezamos xa moi ben no mes de outubro, co tema do Black Friday. A verdade é que temos unha exposición con cantidad de modelos que se adapta a todo, según os metros que ti teñas na vivenda, che vamos a recomendar un ou outro. Despois, é un produto que, xa che digo, desde outubro empezou a subir, hasta ahora, o mes de xaneiro, que estamos, febreiro, empezamos a traballar outra vez un pouquiño, parou un pouco nos Reixes, vale? Que non foi un momento de regalo dese produto, pero un produto que se está vendendo en ascendencia a seguido, continuo. Os prezos varían segundo a capacidade ou os metros da vivenda. Desde 99 euros para unha habitación, un baño, un despacho, un sitio moi pequeno, hasta uns 500 euros produtos para 100 e pico de metros. Pero se hai outro electrodoméstico que está a vivir un momento doce, ese é a secadora. Coa imposibilidade de tender a roupa no exterior, moitos fogares apostan por este sistema. Efectivamente, a secadora ahora mismo é imperativo ter unha na casa, é unha cosa que se está vendendo moi ben, a xente non pode tender a roupa, evidentemente, co tempo que temos, e a secadora é un produto que hai que botar man del. De feito, ahora mismo hai produtos estupendos, con precios moi asequibles, que unha secadora na casa, imprescindible. No mercado existen diversos tipos, aínda que os profesionais recomendan especialmente as de bomba de calor polo seu menor consumo. O ideal para comprar calquer persona sería bomba de calor, vale? Son secadoras de condensación, antiguamente había as de evacuación que levaban un tubo, estas ahora non necesitan nada, vale? Simplemente vai a agua a un depósito, e o que é a secadora fai a súa función con moi pouquiño consumo, estamos falando de 900 ou 1000 vatios, que é nada. Con estes produtos, romper o stock non é nada complicado. En este momento puntual que estamos atravesando, deshumidificación e o que é secadora, unha barbaridade. Lavadoras, frigoríficos e tal, pero despunta totalmente. De feito, moitas veces rompemos stock e non temos o produto. Cos deshumidificadores está nos pasando e cas secadoras tamén. De feito, tratamos de prever, ter varios modelos, pero se están movendo moito máis do que os almacéns nos están servindo. A humidade, que é unha constante no inverno galego, convértese así nun motor inesperado para o comercio de electrodomésticos. Deshumidificadores e secadoras consolidanse como produtos estrela dunha tempada marcada pola choiva.